Mañán é 21 de febreiro, por lo tanto, o Día Internacional da Lingua Materna. Sabedes que o Día Internacional da Lingua Materna está aprobado por resolución da Asamblea das Nacións Unidas, por Asamblea Xeral das Nacións Unidas, en 1999. Desa páxina, justamente da páxina da UNESCO, podíamos entresacar algo como isto, non? Para que sirven os días internacionais? E contestan, para sensibilizar, concienciar, chamar a atención, sinalar que existe un problema sen resolver, un asunto importante e pendente na sociedade, para que a través desa sensibilización os gobernos e os estados actúen e tomen medidas, ou para que os cidadáns o exixan aos seus representantes. Pois ben, para falar justamente da lingua materna, xa que mañán é o día, están ao meu lado Elena Villán de Janeiro e Xesús Raba de Paredes. Os dous, o primeiro que hai que decir deles é que son ateístas, son dos primeiros, e aí se manteñen e nos acompañan, senón moitas veces aquí nas charlas, sin as excursións. Eles agora viven entre Santiago e Rianxo e a verdade é que se nota que non están aquí todo o tempo. Pois, bueno, para presentalos direi moi poucas cousas porque realmente teñen un currículum moi amplio. Pero, bueno, hai aspectos que realmente marcan a personalidade das persoas, non? Entón, eu sei que Elena sempre di que é natural de Becerreá, de Lugo. Que é importante para ela decir eso, porque a mí sempre se remite a ese lugar, non? Foi profesora de ensino primario e secundario, escritora, poeta, narradora, articulista de prensa e traductora. Conferenciante tamén. Como poeta formou parte do colectivo poético Cravo Fondo, un colectivo que fundou, que foi dos fundadores justamente Xesús Raba. Coordinou as coleccións de poesía Eusebio Lorenzo Baleirón e Poetas con Rosalía. Foi presidenta da Fundación Rosalía de Castro e membro do plenario do Concello da Cultura Galega entre 2005 e 2012. Actualmente, como vos decía, reside entre Santiago e Rianxo. Na súa obra destacan unha serie de poemarios que vou a citar únicamente o último, de Remontar o río, entre outras cousas porque sei que moitos dos que estades presentes o léstedes porque asistimos, e eu acórdome de ver as vosas caras e de que nos víramos uns aos outros, justamente acompañando a na iglesia da universidade na presentación dese maravilloso libro que era como un río, non? Un libro que se iba abrindo e onde aparecían todas as ilustracións e os poemas. Escribiu poesía, escribiu tamén narrativa, escribiu para a infancia. Eu creo que eso tamén é moi importante, tanto poesía como narrativa. E tanto para a infancia como para adultos escribiron por separado, pero tamén escribiron xuntos, escribiron a 4 mans, que eso é case un milagre da natureza, non? Hai que levarse moi ben para acabar escribindo entre os dous. Elena ten publicado libros, como decía, en colaboración con Xesús Rábade e recibiu os premios de poesía Manuel Antonio, Galicia, Chaoledo, Eusebio Lorenzo Baleirón, Xacobeo e foi a Césito González Garcés. E tamén en narrativa foi premio Modesto Figueiredo polo Cadro. Eu de Elena tamén debería decir, ainda que no currículum resumido non me parece, que ten un premio que aí me parece un premio de moito valor, ainda que sexa un premio pequeno, que é o Premio Anume de Literatura Infantil, de Poesía Infantil, outorgado pola Fundación Neira Vilas no 2003 por Na Praia dos Lagartos. E aparte deso, foi premio da Asociación de Escritores en Lingua Galega no 2016. Ademais deso, ela é unha muller moi creativa e cando non escribe todo o que pode escribir, que xa sabedes que é moito, cando non traduce, fai fotografía, sobre todo últimamente, e mantén, que eu coñeza, un par de blogs. Mantivo un blog que, vamos a ver se o encontro, Galego na Rede, que era un proxecto docente ata xuño do 2016, un blog que axudaba moito ao profesorado de galego e a todos os que queríamos tirar dese fío, e mantén o blog, sigue que mantendo o blog, tirar do fío, no que aparecen as súas fotografías e uns poemas pequeniños de tres versos que son haikus realmente maravillosos. Eu convido-vos a que realmente vos animedes a entrar nese blog.
tirar do fío. E xa llevamos a palabra a Elena, casi mellor. Sí, Elena, o queres que presente a... Casi vos presentar, porque así facemos... Vale, e despois... moi ben. Pois ben, Xesús Rama de Paredes é natural de Conceito, Lugo, catedrático de Lingua e Literatura galega, sí. Poeta, narrador, ensaísta, articulista, traductor e conferenciante tamén. Promoveu con outros escritores o colectivo Cravo Fondo. A súa obra foi antologada e vertida a varias linguas. E ten os premios Manuel Antonio, Galicia, Esquilo e González Garcés, entre outros. En narrativa recibiu o premio Ateneo de Moaña, o Galicia da Universidade de Santiago, Álvaro Cunqueiro, o Luelvo Rei e o Blanco Amor. Entre os seus poemarios eu destacaría neste momento o último, que foi Sobre Ruínas, un poemario moi premiado e que realmente merecía algún premio máis dos que levou aínda, porque realmente é un poemario que marca a época tanto na súa obra como en xeral no que é a poesía galega destes tempos. Foi distinguida esta obra pola Asociación Galega de Editores como o mellor libro do ano 2013, pero aparte deso ten o premio Fervenzas Literarias, que o saiba, e imagínome que algún máis. O Ángel Casal da Asociación Galega de Editores, como decía, e o Fervenzas Literarias. Aparte de isto que acabo de ler, e que ademais me fun fiando do segundo dos currículos que tiña, porque eu realmente tiña outro currículo máis amplio, donde recollía algo que me parece moi importante para tratar este tema, non? E é que tanto un como outro, en momentos determinados da súa vida, foron coordinadores de equipos de normalización lingüística, que levaban un pouco ese traballo que a mí me parece moi importante, non? Por exemplo, cando se busca o currículum de Rábade, aparece coordinador de equipos de normalización lingüística, traballou en tarefas de normalización lingüística e cultural, en formación do profesorado, na reforma educativa, na elaboración de textos e material escolar, publicación e empresa de numerosos artigos, e algún recollendo recollidos en libro sobre a situación social da lingua. E o que vos decía antes, que foi coordinador docente de lingua galega, igual que foi Elena. E ademais, Elena, bueno, solo decir isto que sí que me parecía, ten un ensayo que son os equipos de normalización lingüística nos centros de ensino, nada máis. Damos a benvida con un aplauso. Todo unha exageración, pero faixo o que se pode, e si, a verdade é que levamos traballado sobre a lingua materna galega moitísimos anos, e posiblemente sexamos moi coñecedores do que pasa con esa e por extensión con outras, ainda que veremos agora que non teñen moito que ver unhas con outras, nada máis que ser minorizadas e problematizadas, pero non lle creo moito caso a Pilar. Pilar además querenos moito xa. En fin, graciñas por esta ocasión, Pilar, de facer aquí unha charla. É un luxo ter unha charla, poder falar coa xente. É un luxo que a xente sexa ateneísta, é un luxo ter amizades que creo que non son ateneístas, que están aquí hoxe, que entenden moito do tema, un luxo e ao mesmo tempo tamén un medo. Un tamén ten medo a non facer as cousas á altura que se espera dele. E moitísimas gracias a todos por estar aquí. Vou empezar a miña charla que a fixemos non en conxunto, pero sí moi en común e moi coordinada un co outro, por iso así vamos seguir a continuación xa sin que se meta unha presentación polo medio. Unhas palabras que están ditas en castelán, porque en castelán as tiña que decir para que entenderan, por Eufrosina Cruz, unha política zapoteca mexicana que chegou a ser presidenta do Congreso do Estado de Oaxaca. Los que hablamos idiomas indígenas somos la flor y el canto del país. ¿Qué entendemos por lingua materna? A expresión lingua materna responde á función histórica das nais como educadoras na primeira infancia. Lingua materna é a que se aprende ao lado da persoa que te cría nun contexto comunicacional de intercambios afectivos que lle prestan un gran apoio cualitativo á aprendizaxe idiomática. Esta lingua condiciona o aparato fonador e sobre os primeiros sons imitativos vais a sentar todo o proceso de adquisición dun idioma, musicalidade, estruturas morfosintácticas e vocabulario.
Xeralmente corresponde ao grupo étnico-lingüístico co que a nai e a familia se identifican culturalmente. É a aprendizaxe idónea para unha lingua e ben completada pola escola debe ser o punto de partida para calquera outra que se pretenda adquirir. Cando a criatura é educada desde moi cedo por dúas persoas con linguas diferentes, é posible adquirir o dominio de dous idiomas simultaneamente. Esta sería a situación de bilingüismo real. Outro bilingüismo non é doado se as dúas linguas non teñen o mesmo estatus social e a crianza non se fixa por igual en principio a lingua de cada educador para xeralizar de máis tarde a cada contexto. Todas as linguas, por tanto, son maternas, pero segundo vayamos desenvolvendo a charla, introduciremos conceptos que marcan non pequenas diferenzas na súa conservación e no feito de conseguir nelas as destrezas susceptibles de toda a comunicación. Entender, falar, ler e escribir, pois a aprendizaxe completa da lingua materna adquírese en situacións moi diferentes con resultados de actitudes, competencia e uso tamén moi distintos, de aí a chamada de atención da UNESCO, das Nacións Unidas. Día Internacional da Lingua Materna. Despois de conquistas lingüicidas, de pasividade perante as linguas que desaparecen porque se acaban os falantes máis resistentes e de desprezo polos idiomas considerados menores, a UNESCO resolveu en 1999 proclamar o 21 de febreiro do ano 2000 Día Internacional da Lingua Materna para celebralo anualmente en todo o mundo e na propia sede da organización. Coa acción pretende garantir a diversidade lingüística e cultural da humanidade e o plurilingüismo. A data ten unha orixe triste, como casi todas estas celebracións, no recoñecemento do movemento pola lingua bengalí que tivo lugar en 1952, cando a policía e o exército do Estado paquistaní que ocupaba Bangladesh disparou cruelmente a multitude falante dese idioma que se manifestaba polos seus dereitos lingüísticos. A UNESCO apoiou xa a primeira celebración para concienciar os povos da importancia de preservar a diversidade das linguas como un patrimonio común da humanidade. Os 4 primeiros anos fixéronse para este fin discursos e intercambios de ideas dirixidos por académicos, lingüistas, funcionarios gubernamentais e sociedades culturais sobre aspectos da cultura, da educación e dos idiomas, tal é a complexidade de todo o relativo á realidade das linguas. Interésame moito de funcionarios gubernamentais para que entendades ou entendan que as políticas teñen todas, as linguas teñen sempre unha política detrás a favor, en contra, por opción ou por visión. Por tanto, os funcionarios gubernamentais teñen que entrar aquí tamén. A celebración de 2016 xirou alrededor do tema a educación de calidade, lingua ou linguas de instrucción e resultados da aprendizaxe, co recoñecemento de que a lingua materna ten suma importancia na educación de calidade e debe ser a primeira para a aprendizaxe das 4 grandes destrezas: entender, falar, ler e escribir. Tal recoñecemento e a súa práctica van tamén encamiñados a avanzar na Axenda 2030 que busca o desenvolvemento sostible centrado na educación para que cada persoa participe activamente na sociedade, moi nomeadamente as nenas, as mulleres, as minorías, os povos indígenas e os poboamentos rurales, é dicir, os pobres. Neste ano 2017, a reflexión ten 3 eixos temáticos fundamentais. Vamos avanzando. Primeiro, políticas lingüísticas públicas, federais, estatais, municipais e comunitarias. Segundo, instrumentos de política lingüística. Terceiro, creación de produtos culturais, libros, audios, aplicacións, entre outras cousas, e de servizos lingüísticos, intérpretes, traductores, asesorías xurídicas, etc. O que decía antes das linguas, todas as linguas teñen detrás unha política, ou por acción ou por omisión, a favor ou en contra. E tamén hai que ir perdendo medo aos intérpretes e aos traductores, que para iso estudian e para iso están. O interese da UNESCO pola protección do ben cultural irrepetible que é unha lingua elaborada colectivamente ao longo de moitos séculos e configuradora dunha visión singular do mundo, queda reforzado polo feito de que a globalización
necesita incorporar ao traballo persoas alfabetizadas que falen máis dunha lingua e pola necesidade de acabar coas grandes desigualdades do planeta segundo o lugar de nacemento das persoas. Lingua materna e linguas en contacto. No mundo existen entre 3.000 e 10.000 linguas e só 191 países independentes. Por lo tanto, a grande maioría destas linguas non teñen un Estado que as protexa con estatus de oficialidade e conviven con outras. Este contacto é tan habitual como o conflito que adoita xurdir entre as comunidades dos seus falantes, que non entre as linguas. Entre as linguas non hai nunca conflitos, os conflitos son sociais, son da sociedade. Centrándonos na lingua materna, a que nos convoca aquí hoxe, pode aprenderse nas seguintes circunstancias. Nunha sociedade que a ten como lingua única ou habitual, que non presentará máis problemas que as limitacións de cada aprendiz ou a falta de calidade do sistema educativo. Daí que decía eu antes que había unhas maternas e outras máis maternas que outras. Esta lingua, en xeral, non ten problemas. Ademais que o nivel da persoa que teña que aprender, as súas capacidades e a calidade do seu sistema educativo. Por tanto, non vai presentar ningún problema para nós, nin para o Unesco. Segundo, nunha sociedade con linguas en contacto, dúas linguas xuntas, neste caso pode acontecer. Primeiro, que outra lingua chegada de fora e con máis prestixio, caso do castelán respecto do galego desde o século XV, chamémoslle A, lleve a ocupar os espazos simbólicos de uso superior a que expresa a cultura singular dese territorio, chamémoslle B. Tales espazos son a escola, as institucións administrativas e culturais, a igrexa, etc. Esta situación de disimetría das linguas recibe o nome de diglosia. Cando tal acontece, podemos distinguir dúas situacións aínda que motivan a perda de falantes da lingua materna B en favor da lingua que non é materna A. Primeira situación, que a familia que fala a lingua desa cultura non a valore e trate de transmitir xa outra lingua. Nesta situación, nin sequera está claro cal é a lingua materna dunha criatura que aprende a falar un idioma de que o mellor nin o sabe ben, que non usa o resto da familia e, polo tanto, vive rodeada dunha lingua que non fala. Moi difícil de limitar, ata hoxe máis, pero ata hai pouco en Galicia era moi difícil de limitar que lingua materna tiñan moitos alumnos. Segundo caso, que a familia teña autoestima e a escola cambie de idioma para a alfabetización na lingua A, é dicir, que non alfabetiza na lingua materna, inclinando a criatura ao proceso de sustitución. Con moita sorte, esta criatura conservará pasivamente o seu dialecto, que nin siquiera a súa lingua formal, o seu dialecto, pero non adquirirá a lingua estándar para os usos máis formais. Isto vese moi ben na televisión galega, cando collen a un rapaz falante dunha escola, que o pobre fala un galego non estandardizado, senón dirá a naranja e dirá as cousas que diría sin pasar pola escola. E o terceiro caso sería nunha familia que fala directamente o común, que fala diferente ao común da sociedade co que convive por pertencer a unha cultura distinta e distante, como é o caso da inmigración. Esta criatura pode ser bilingüe, pois non hai interferencias de valoración se a familia ten vontade de que conserve a súa cultura original. Aquí, a dificultade está en que a familia teña preparación para lle transferir á criatura as 4 destrezas que veño citando, ou en que poida ter unha alfabetización paralela a que lle ofrece o país de acolida. Aprendizaxe de linguas en contacto, xerarquización que debe establecerse. Compre sinalar que as sociedades non son bilingües nin polilingües, son as persoas. E aínda así, na práctica, tamén teñen as súas xerarquías de uso para as linguas. Eu creo que son trilingüe, pero habitualmente falo unha.
Polilingüismo non quere indicar que as mesmas persoas falan varios idiomas entre sí, senón ter ferramentas de comunicación para cando proceda usadas en determinados contextos. Si toda Galicia, por exemplo, si toda Galicia fala castelán e galego, si todos falan castelán e galego, non ten moito sentido seguir falando entre todos castelán e galego. Sempre vai haber unha lingua que vai predominar sobre outra lingua, por os conflitos de dúas linguas en contacto. As relacións que os falantes establecen coas linguas pertencen a tres esferas do comportamento humano conscientes. Dúas volitivas, dúas do querer, actitude e uso, e outra cognoscitiva, de capacidade, que chamamos competencia. Coa actitude, adxudícaselle a cada lingua un valor, e mesmo os falantes da materna poden non darlo. Aquí en Santiago, podo contar o caso dunha tendeiro que tiñamos no noso barrio, que o pobre en galego trataba de convencernos a nos que o galego non valía para nada. Pode darse este caso e además é moi frecuente en caso de linguas maternas. A competencia e o dominio das 4 destrezas, que non é doado en persoas que non foron ou non son debidamente escolarizadas na lingua materna, pois moveránse entre dúas linguas as que outorgarán roles diferentes. Falan unha lingua para unha cousa e outra lingua para outra. A distorsión da diglosia que decía antes. O uso é a posta en práctica da actitude e da competencia, e non só depende das circunstancias da comunicación, senón tamén da vontade dos falantes, case sempre condicionada por prexuizos alleos ao idioma. Pode haber unha persoa que teña moita competencia nunha lingua, pero que non a fale por os prexuizos que sexan, prefira falar outra. Eu diría que se está dando moito, por exemplo, en México, que cando en algún congreso ao que eu teño asistido, a xente de cultura fala inglés, non fala castelán. E falan castelán ben. A lingua materna é a primeira que exixe os tres requisitos para a súa conservación e transmisión. Hai que ter unha boa aptitude con ela, hai que ter competencia e logo hai que usala. Valorala, aprendela nas 4 destrezas e usala nas relacións habituais coa comunidade dos seus falantes. Sería estúpido que eu, que sou falante desta lingua, pretendera ir falar por castelán adiante, non? Hai os contextos e para eso se saben outras. Equilibrar os tres componentes onde hai linguas en contacto exixe un labor multidisciplinar, tema que ven abordando UNESCO e que de momento culmina na celebración deste ano. Non se arregla doadamente, ninguén dixo que fora doado. Hai que invertir moito diñeiro, hai que poñer moitos especialistas, hai que poñer moito traballo e hai que ter moita vontade para facer isto ben. Se se fai ben pode resultar, se non se fai ben non resultará. Porque hai que elaborar estrategias políticas claras a varios niveis. A UNESCO di centrais, regionais, aquí serían autonómicos, locais, etc. Non só que garantan as aprendizaxes, senón que definan para que se ensina cada lingua, nomeadamente calquera outra engadida co fin instrumental de relacionarse globalmente, que hoxe por hoxe o inglés, que debería ter ese papel nos centros de ensino, non o de sustituir a ninguna outra. Este terceiro idioma, que se ha de ensinar con unha magnífica metodoloxía da comunicación, non pode ser vehicular para a transmisión de coñecementos e moito menos no medio ambiental e cultural dunha cultura totalmente allea, por ter unha realidade ambiental e social moi diferente que só é capaz de transmitir a lingua que lle é propia, ou en tal caso outra moi próxima e tamén oficial. Eu entendo que os nenos galegos podan estudiar o medio en castelán, entendo. O que non entendo que poden estudiar en inglés. Entre outras razóns, porque gustaría que non se poñan os peixes da Costa da Morte e outra cousa, e as ervas que hai polas fincas, que costa traballo poñerlos en castelán. Ademais das leis protectoras a todos os niveis, as linguas maternas minorizadas deben contar con material didáctico máis atractivo e rendible pedagóxicamente para unha aprendizaxe moderna en igualdade cos outros idiomas. Non pode ser que non teñan, volvemos, este é un dos temas da UNESCO, materiais modernos, materiais. A UNESCO tamén se ocupa da creación de produtos culturais imprescindibles nas escolas de hoxe que han estar ao servizo dos dereitos lingüísticos da ciudadanía,
materiais audiovisuais, materiais de consulta, ámbito bibliográfico, etc. Non pode unha lingua ser escrava dun mínimo libro de texto e outras linguas ter a cantidade de cousas que teñen ao seu servizo. Por último, abordaremos todo o referente a diversas políticas e servizos lingüísticos sen os que a igualdade é absolutamente imposible e que compete abordalos ás institucións con celeridade e vocación de servizo, cuestión da que se vai ocupar Xesús. Tratei de ser breve, pero procurarei ser claro, non terá máis remedio que ser breve porque este é un tema amplísimo. Trato de contextualizarlo todo o que acaba de dicir a compañeira no noso país, que creo que é o que nos ofrece realmente interés. Titulo este apartado Bilingüismo diglósico. Elena falou de diglosia con inglés superposto. Camiñarei por tres grandes apartados. Lingua e institucións públicas, lingua e institucións políticas. 2, lingua e escola. E 3, lingua e identidade. Co mesmo marco legal de referencia que é a Constitución Española e os diferentes estatutos, Cataluña ten encamiñado o futuro na súa lingua hoxe. Euskadi detivo o imparable retroceso que a ditadura supuxo para a súa. Eu recordo, por os anos 70, supoñía o vasco falante un 27%, posiblemente. Pois ben, co 27% de falantes ten garantizado o futuro, ou por menos detivo o proceso de sustitución lingüística. E Galicia, que en 1980 xogaba coa vantaxe sobre aquelas dun 80% de instalados en galego fronte a un 60 e un 30 respectivamente das anteriores, continúa no proceso de substitución lingüística por carecer en rigor dunha planificación adecuada para o goberno das dúas linguas territoriais en presenza, galego e castelán. Situación complexa, actualmente agravada pola irrupción do inglés vehicular nas nosas aulas, grande despropósito cando se lle asigna función vehicular noutras materias, competencia restada ás outras linguas e claro deterioro das aprendizaxes básicas e contextualizadas que demanda o alumnado. Como facer efectivo en Galicia o mandato da UNESCO que insta á protección particular e á conservación das linguas en perigo? Como debe proceder a sociedade? Como os poderes públicos? Cal é o papel da escola? Circunscribamos a Galicia agora algúns aspectos nos que incidiu Elena. Causa preocupación nos derradeiros anos a actuación ineficaz e ambigua do goberno galego en relación co idioma. Hai diferencias observables, deficiencias observables ou desatención case total en ámbitos que requiren unha acción institucional decidida, como demanda a Lei de Normalización de 1983, tales como a presenza na vida dos concellos, en sectores da industria e do comercio, na xudicatura, na igrexa, nos medios de comunicación privados que reciben axudas públicas, colexios profesionais, establecementos educativos, etc. Hai que contradicir declaracións e tomas de posición públicas que falsean e encobren a realidade lingüística presente, desatendendo os non poucos estudos contrastados que existen sobre esta situación. Un erro de óptica tal é especialmente grave cando se adopta como punto de partida
como punto de partida de toda actuación, pois contribúe a botar máis confusión sobre a actual situación sociolingüística e non ofrece alternativa que conduza ao futuro, a non ser que se pretenda a morte lenta ou desaparición definitiva do galego, coas medidas postas realmente a andar desde hai 30 anos, imos neste camino. Se o desideratum do goberno galego é establecer para Galicia no futuro unha sorte de bilingüismo equilibrado e non diglóxico ou substitutivo entre galego e castelán, desexo que é amplísimo e conta con grande legitimación social, por certo, segundo as últimas enquisas, a conservación das cubas, cumpriría proceder en consecuencia desde o poder político que a sociedade vota. Haberá que partir dun diagnóstico inicial ben perfilado, por exemplo, o mapa sociolingüístico de Galicia, e non confundir nunca o horizonte coa situación desequilibrada de partida que representan ambas e dúas linguas. Non poden darse situacións bilingües cando en sectores amplos da nosa sociedade se infravalora a súa lingua propia. Infravaloración que é urxente corrixir, por tanto representa un obstáculo grave na normalización e preservación do idioma. As actitudes contrarias, contextuais, familiares, e en xeral os prexuízos históricos descalificadores sobre a lingua condicionan negativamente o seu normal funcionamento dentro da sociedade e obstaculizan seriamente a súa aprendizaxe, do mesmo modo que as actitudes críticas, pero non belixerantes, abertas e amistosas, facilitan o proceso. Permanece aínda en moitos dos falantes unha reacción psicolóxica fronte á lacra histórica da lingua da pobreza, lingua B, que a acción da escola non soubo desterrar. É necesario, en fin, ter en conta estes aspectos á hora de deseñar e de aplicar un pretendido programa bilingüe nun país con comportamentos claramente diglóxicos. Lingua e medio educativo. Durante a última década, particularmente, deronse certos pasos en Galicia non só contrarios ás recomendacións da UNESCO para o ensino e aprendizaxe das linguas, senón tamén contra a vontade da propia Lei de Normalización Lingüística que promulgou o goberno. Propósito normalizador ata entón asumido cun tácito consenso prácticamente unánime polas forzas sociais e o Parlamento. A promulgación restrictiva e innecesaria do decreto de plurilingüismo de hai aproximadamente 10 anos, en vigor, desposúe de feito o noso idioma da presenza en moitos ámbitos da vida dos galegos recuperados por dereito democrático xa. Tal retroceso, por discriminatorio, tivo a contestación no seu momento de organismos públicos consultivos como o Consello Escolar ou o Consello da Cultura, coa alarma social de numerosos colectivos civis e co recurso a instancias europeas da mesma Real Academia Galega. A gravidade desta disposición consiste sobre todo en adxudicar ao inglés a competencia en materias contextuais que en rigor corresponde ás outras linguas, porque as redes do inglés, como é sabido, nunca dan pescado a rica variedade que amosa o noso peixe. E cando os pais en Galicia e noutros lados, porque o están notando, cheguen á convicción previsible de que as súas criaturas non aprenderon nada ou pouca cousa, nin en inglés, nin en castelán, nin en galego, entón vai arder Troia, pero será xa tarde. Vexan por onde a introdución dun rexistro para falar co mundo como cuña vehicular de outras materias é claro despropósito e máis tempo furtado ás linguas do contexto. Está ben constatado que o desplazamento de grande parte do sector primario
na orixe galegófono, ás áreas industriais e comerciais, Vigo, Ferrol, Coruña, de vilas e cidades, castelanófonas tradicionalmente, trouxo consigo o naufraxio acelerado do galego. Isto quere dicir que as escolas non recibiron ni reciben aquí, como deberan, a fillos e a fillas que cando menos teñen presente a lingua no medio familiar. Nos 40 últimos anos hai unha correlación case exacta entre o descenso de habitantes do rural e inmediacións e o abandono dos usos idiomáticos. E non debe esquecerse que a saúde dunha lingua se mide polo uso. Precisamente aquí é onde debe incidir a administración política con plans eficaces e ben diferenciados, clarificando situacións de partida e racionalizando os esforzos. Pois non deben ocultarse por máis tempo as cifras alarmantes que nos revelan inqueitos recentes. Cada xeración que en Galicia se sucede, pais, fillos, netos, descende o uso do galego sobre un 30%, o que significa que falla o elemento social clave na transmisión da lingua, o núcleo familiar. Continúa, polo tanto, o proceso de sustitución lingüística. É prioritaria a instrucción nesta lingua desde a etapa inicial do alumnado se quere garantirse no futuro o seu uso pola comunidade. Sucede que hoxe, en Galicia, só son verdadeiramente bilingües aqueles individuos que entran á escola falando xa en galego. Os que, polo contrario, parten da instalación en castelán non pasan xeralmente máis alá dun coñecemento simple ou pasivo dun galego escolarmente adquirido do que nunca ou case nunca farán uso. De non rectificarse, a situación conduce a un futuro idiomático socialmente extendido ata que, a fin, sucumba a lingua débil, aquí falada desde hai máis de 1000 anos. Lingua e identidade. Dada a posición social que, pese a todo, conserva o noso idioma, unha actuación sensata neste tema deberá armonizar as conciencias e intereses de todos os galegos para que a súa lingua aglutine e vertebre comunitariamente e nunca máis sexa causa de discriminación, enfrontamento e clasificación. Neste camiño é urxente limpar a propia lingua de adherencias de tipo ideolóxico e rescatala para a comunidade, toda a comunidade, como creación e riqueza plural que nos pertence. É o da lingua un dos temas que debera suscitar acordos moi urxentes entre as forzas políticas do noso Parlamento. Xa pasou no pasado. É como un patrimonio que debe congregarnos e a súa defensa compétenos a todos. O futuro do mundo a seguir sendo concertado e diverso, tal como as sociedades e individuos, ou non será posible. Habitaremos na Babel integrada, a grande orquestra de aportes diferentes que harmonice os idiomas dos humanos, sexa cal sexa a lingua dos seus deuses. Entón, serán factibles esas 1000 primaveras a maiores que arenaba Cunqueiro para a grandiosa obra que na historia os galegos edificamos xuntos. Honraremos de paso a canción dos poetas, vindicadores da nosa dignidade e ouribres, obradores das palabras, as mellores armas que temos os pacíficos.